O domingo 26 e o luns 27 de outubro celebrarase no Pazo de Feiras e Congresos a quinta edición de L de Lugo, a feira de distribuidores lucenses na que se exhibirá o mellor da riqueza gastronómica da provincia. Presentouse este martes na Deputación, que renova a súa colaboración con Adis Lugo, organizadora do encontro cunha chega de 15.000 euros. A institución provincial apoiou desde o primeiro momento este evento que naceu durante a pandemia e que xa está consolidado como unha proposta única na provincia. Pasamos de ser un evento puntual nun momento delicado como foi a pandemia, na que desde un primeiro momento a Diputación Provincial nos apoiou, a ser un evento multitudinario que movemos máis de 7.000 visitantes e 200 expositores que veñen de toda a nivel nacional e incluso este ano xa a nivel internacional. Para nós, dende logo, aparte de ter unha convicción de que debíamos de apoiar a iniciativa, hoxe estamos máis que satisfeitos de poder ter colaborado con vos nela, porque dinamizou económicamente non só a cidade de Lugo, sino que implicou a toda a provincia, profesionais e non profesionais, tamén hai que dicilo. Achegou ao público en xeral o mundo das distribuidoras da hostelería, o cual tamén é importante. L de Lugo reunirá máis de 150 adegas e preto de 1.000 viños. Ademais, ofrecerá catas comentadas, degustacións guiadas, presentación de produtos e demostracións culinarias en directo, entre outras actividades. A Diputación anunciou que a seguirá apoiando porque é unha das mellores cartas de presentación da provincia. Nos creemos firmemente neste proxecto, pero que creemos ademais nel como parte dese modelo de turismo que defendemos para esta provincia, que é un modelo de turismo non masificado, un modelo de turismo pouco agresivo, pero sí que se materializa a través das experiencias e que ten na hostelería, no turismo e na nosa gastronomía un dos piares básicos. L de Lugo servirá de punto de encontro de distribuidores, pero tamén estará aberta ao público en xeral. As entradas poden adquirirse a través da web oficial por 20 euros en venda anticipada, mentres que o prezo o propio día será de 25 euros. O acceso de menores de 18 anos será de balde.